Como decía, agradecer a Deputación de Lugo por esta xentil invitación e aproveitar, compartir un pouco toda unha serie de experiencias académicas e profesionais que pode ser de interese para estas xornadas nun tema que, obviamente, é candente. Vou falar do presente e futuro de deputacións provinciais nun sentido laxo, nun sentido de perspectiva comparada, como é o lóxico dada a miña experiencia. O que vou falar hoxe está recollido nun libro que se publicou recentemente por poñer un pouco de contexto, eu, como poden ver, son galego, pero traballo para a Asociación de Municipios de Escocia, que é unha entidade de dereito público do Reino Unido. Escocia ten a súa propia xurisdicción local e dedícome á política europea, pero tamén aos aspectos de reforma estrutural de política doméstica afectados pola Unión Europea. De feito, este estudo que vou hoxe presentar, ou resumir, básase nun informe para o Consello de Europa que me encargaron no seu día e que intenta poñer un pouco o foco nas diferentes formas de reforma local, reforma provincial, as relacións entre niveis de gobernos. Espero non confundilos demasiado, porque intentarei cubrir unha serie de casos e exemplos. Máis que nada, por iso creo que é acertado, eu vou intentar abrir boca, intentar romper algúns esquemas ou intentar buscar algunhas alternativas e depois outros profesores máis doctos que a min, se algunha incorrección, sen dúbida, serán capaces de corrixir. Esta invitación chegou precisamente ao señor Castiñeira, que me contactou porque lle interesara un artigo que publiquei aí non hai moito nunha revista aquí en Galicia, na que comparaba, como poden ver, a Galicia administrativa, provincias, autonomía, provincias, concellos e comarcas tamén, co que eu chamaba nese estudo a Galicia real, que é unha realidade un pouco máis complexa que unha xeografía un pouco diferente. Isto non son datos meus, están citados aquí. De feito, estas liñas vermellas, que é o que máis lle pode interesar, non son feitas por mí, están adaptadas a partir dun estudio de Vence Constella polo Instituto Galego de Vivenda Solo. E o que indica é onde a xente vive. E a xente en Galicia non vive neste mapa gris, vive nese outro mapa. Un mapa de moitas entidades inferiores ao Concello. Como sabedes, somos os campións de Europa en entidades de localidades, entidades inframunicipais, recoñecidas ou non, ese é outro tema. Unha xeografía moi concentrada hoxe en día en unhas poucas zonas urbanas, pero que despois a xente desplázase. Por exemplo, na zona de Ourense, a mitad da xente da poboación de Ourense, unha gran proporción da xente traballa en Ourense, ainda que vive nas outras zonas, ou vai comprar a Ourense. Curiosamente, no caso de Lugo, é un caso un pouco máis complexo. Entender o territorio creo que é necesario para entender a necesidade ou non das diputacións provinciais. Pero, para empezar, empecemos do principio. Por que estamos na Pazo de Diputación Provincial? Como moitas cousas en Europa, gracias a Napoleón. Napoleón e os seus enviados a España crearon o primeiro mapa de departamentos, que non é tan diferente do mapa que se constituiu finalmente a partir de 1833. O importante desto é que moitas das cousas, sobre todo ustedes que son funcionarios ou alcaldes, é o mundo que ustedes coñecen, que é dereito administrativo, unha xerarquía clara, todo o territorio está dividido entre concellos, partidos judiciais, provincias, agora autonomías, unhas relacións moi formalizadas do poder, e todo iso ven, no fondo, desa primeira adaptación a España do modelo francés. Pero, como veremos, é un modelo moi triunfou en moitas partes do mundo, sobre todo en Latinoamérica, en partes de Asia, pero que en Europa non é en absoluto o único modelo. Entón, o que vou intentar é provocar un pouco, pensar fora da caixa, como din en inglés. Pero, antes de eso, por poñer un pouco Lugo, o contexto provincial, no contexto europeo. Estes son moitos dos gráficos que vou sacar, están sacados da Comisión Europea.
A Comisión Europea ten moitos datos sobre o nivel NUTS 3, que é o correspondente ás provincias, condados noutros sitios, distritos, digamos, o nivel intermedio. O feito de que se fale deses territorios é porque a Unión Europea lle interesa saber o que está pasando ao nivel inferior á autonomía, porque moitas veces é aí onde están os problemas e as estadísticas regionais agachan. Este é un pouco máis sofisticado, este é o mapa de accesibilidade a aeroportos intermedios, aeroportos con algún tráfico internacional. Curiosamente, Lugo está un poquinho mellor que, por exemplo, Ourense, non? Pero se vamos ao mapa de provincias, que é o mapa NUTS 3, vemos que Lugo, pois, aínda que ten habido moita inversión en infraestructuras, tanto, sobre todo, viarias, claro, sigue estando nunha zona relativamente periférica do centro de Europa, do centro da actividade económica europea. E iso supón problemas de desenrolo. Xa non falemos no tema do radioviario, do ferrocarril, que é o desta imaxe de aquí. Se vamos a algo máis popular ou máis común estes días, que é o tema do reto demográfico, vemos que o interior de Galicia xúntase con boa parte do centro de España e boa parte deste Europa con unhas cifras de desenrolo poboacional pois estables, en algúns casos negativas. Se o vemos máis neste autográfico, canto máis vermello, pois, como se pode entender, peor, é dicir, o nivel de dependencia de persoas maiores por persoas novas no interior de Galicia, pero na fronteira con Portugal, pois é moi significativo e ten unha correlación co resto de Europa. É un problema non só doméstico, local, autonómico ou estatal, senón tamén europeo, hasta o punto de que o 1 de decembro constituíuse a primeira vez unha vicepresidenta da Comisión Europea para o reto demográfico. Por tanto, non é simplemente un problema español. E, de feito, se ven a escala provincial, é unha escala útil, o que fai a veces é agachar un pouco a gravedade do problema. Este mapa usámoslo en Bruselas para pedir unha asignación de 15.000 millóns de euros do Fondo FEDER para as zonas afectadas por despoboación. Este é o mapa que usamos, que está neste momento, é unha cousa que está proposta polo Parlamento, está se negociando na Unión Europea neste momento. Como ven, pois, o interior noreste da Península Ibérica, pero tamén o centro de Francia, a chamada diagonal do vacío, o leste de Alemania, xa non digamos o leste de Europa, pois ten uns problemas de cohesión territorial, de descenso poboacional tremendamente acosados. Que isto, obviamente, é un drama para as persoas que o viven, é un drama que precisa respostas, e daí falaremos do rol das deputacións e das autoridades locais, pero tamén é un problema político. Esta mapa que se veían antes, a zona escura de Francia, que era a zona en risco de despoboación, grado de despoboación, é tamén a zona onde predomina os chamados chalecos amarelos. Por tanto, xa non é un tema de cohesión territorial, senón tamén un problema de risco político. Se un vai ás zonas grises de todos estes países, hai unha bastante, o profesor de orixe galego, Rodríguez Pose, teño feito un estudo recente nese sentido, onde os extremismos triunfan, onde hai zonas, en boa parte, non en todas, pero en boa parte das zonas onde hai crise demográfica, crise de territorio. Isto é algo moi simple, pero tamén é importante para entender como se ubica o contexto provincial no contexto económico. É unha supersimplificación, pero obviamente a concentración da actividade económica en determinados polos supón que outros territorios quedan abandonados e, por tanto, da necesidade de políticas públicas. É dicir, non hai que ver só a comparación entre as zonas en desenrolo e as zonas en declive demográfico, que son simplemente un indicador de outros problemas moito maiores, simplemente que, obviamente, a xente vaise ou a xente non chega porque non hai toda unha serie de servicios. É dicir, o reto demográfico non é un problema en sí, senón é un síntoma dun problema moito maior. Obviamente, en Zamora é bastante peor que en Lugo, pero sigue sendo un problema relevante que necesita de políticas públicas. Por suposto, vamos a nivel local, estes son os datos do Comisionado do Reto Demográfico, das súas directrices aprobadas no mes de marzo, abril. Obviamente, pois igual as zonas de Galicia non son as máis afectadas pola baixa densidade de poboación ou do problema demográfico, pero, sin embargo, sigue sendo
un problema suficientemente grave. Hai outros mapas que enseñarei despois que enseñan que fan un pouco máis o foco en Galicia, non? Tamén, dun contexto positivo, podemos decir que, pois, bueno, este é un mapa, un estudo da Universidade de Valladolid do ano 2017. Estes son os concellos con problema máis terminal de desaparición, como entidade humana, xa non digamos política. En comparación, a cuestión en Galicia non é tan mala, pero, bueno, é unha cuestión de grado. Isto é simplemente que son as zonas de aspecto dunha problemática aínda maior. En fin, non é para estar contentos. Entón, ese é un pouco o contexto, do contexto europeo, humano ou económico de desenrolo a nivel provincial e local. Como decía ao principio, vostedes, a súa vida profesional e política é un contexto provincial e local que está moi basado na tradición francesa, que explicaba antes. Pero, como se pode ver nesta táboa comparativa, España está aí marcada é unha columna, é un dos modelos. Simplificando, non vamos a entrar nos detalles, pero simplificando, no caso, o caso do modelo de desenrolo de autonomía local e provincial español, é un sistema que ten un alcalde forte, é un sistema que ten dereito administrativo, é un sistema que ten un sistema de benestar relativamente modesto comparado con outros temas, pero depois, a nivel de participación política e de identificación co territorio, é moito maior que noutras zonas. Se vamos ao caso anglosaxón ou escandinavo, é todo o contrario. No mundo anglosaxón non hai alcaldes. O alcalde é un primus inter pares. E as competencias, boa parte das competencias que aquí teñen os alcaldes, teñena, pois neste caso sería a señora secretaria da Deputación. É dicir, é un rol totalmente diferente. Eu, por exemplo, son empregado público, teño o mesmo estatus de empregado público que un empregado municipal da cidade de Glasgow, pero non son funcionario. Entón, bueno, pois, a forma pola que te reclutan é diferente, é basada en habilidades, é a postos específicos, non é un corpo xeral o que entras e pois podes acabar facendo moitas outras cousas. Entón, a racionalidade é diferente, a relación entre a clase política e a administración é diferente, é máis separada, e, bueno, iso é unha cousa, digamos, por fazer unha supersimplificación, pero digamos que no centro norte de Europa e illas británicas predomina o que se chama a nova xestión pública, onde non hai dereito administrativo, onde é todo menos formal, é máis economicista, e onde a administración, digámoslo simplificadamente, ten un poder, a relación de poder, digamos, é superior a que pode ser neste caso, non? Donde o liderato político é moito maior. Tamén a discrecionalidade política é moito maior. E iso hai que ter en conta que, bueno, simplemente para decir que non o modelo pode ser mellor ou peor, pero non é certamente único e hai cousas que se poden aprender e comparar de outros países. Se vamos ao aspecto das reformas territoriais e reformas locais, isto é un pouco complexo diagrama na que se intenta ilustrar onde se localiza España, o modelo provincial local español, respecto a maior parte de outros países europeos. Como digo, isto está sacado dun informe para o Consello de Europa. Digamos que o modelo, como dicía antes, o modelo español é un modelo que prima a escala, prima a proximidade, é un modelo que está en relativa crisis porque as demandas son superiores á capacidade do sistema municipal local de responder e a veces iso leva a normas do nivel superior, digamos, que intentan constreñir a autonomía municipal. Sin embargo, noutros sitios, digamos, nas columnas da súa esquerda, que é o modelo, digamos, noreuropeo, pois o que priman son as grandes entidades, os municipios ou rexións de gran tamaño, ou condados de gran tamaño, é onde prima a funcionalidade, non tanto a representación do territorio, é dicir, o Concello ou a Deputación como expresión dunha identidade e dun ser colectivo. A xente de Lugo, síntese de Lugo, seas de Mondoñedo, seas de Viveiro. Digamos que noutras zonas de Europa non é o caso. E pois iso tamén se ve reflexado nas
nos resultados electorais, non? E, pois, bueno, hai toda unha serie de situacións intermedias que intentarei explicar en breve. Hai certos aspectos que, por exemplo, estes son datos que se acaba de publicar agora, no que, en certa medida, a autonomía municipal, polo menos fiscal en España, eu creo que é un pouco exagerado estes datos, pero, bueno, é superior ao de outros países, onde Irlanda é o caso extremo, onde prácticamente non teñen recursos propios, é todo transferencias directas do goberno central. Pero, bueno, ainda así, digamos que un condado sueco ten unha facenda propia. É dicir, aquí a famosa facenda forales, se chegar a ser o equivalente a facendas forales, os condados suecos teñen declaración de renta, hai que facer declaración de renta provincial, digamos, e teñen a súa facenda propia. E a maior parte dos seus recursos financianos a través dese recurso, como está aquí Suecia, como poden ver é a columna amarela. E digamos que en Suecia, por exemplo, ou en Finlandia, polo caso sueco, polo que ainda teñen condados, moitos condados non son moito máis grandes que a Lugo, algúns son moito máis pequenos. É dicir, que a cuestión do tamaño que se vende moitas veces é relativa. É dicir, depende da capacidade de xestión, os recursos e a cultura político-administrativa que exista é o que moitas veces, na miña opinión, xa a diferencia, máis que unha cuestión puramente de tamaño. Pero, bueno, é certo, como falou o presidente da Deputación ao principio, que estamos nun proceso en boa parte de Europa, nunha onda máis de reducción de entidades locais, que tamén, como veremos despois, tamén afecta ao nivel provincial. Esta simplemente é unha oleada. Nos anos 50 e 60, en Bélxica, en Alemania, en outros moitos países, xa se reduciron moito o número dos concellos. E agora, en parte pola crise, en parte moito porque os gobernos usaron a crise como pretexto para unificar e reducir o número de concellos, ese proceso en moitos países acelerou. O caso paradigmático é Grecia, no que prácticamente, exagerando un pouco, foi a Unión Europea que dixo: se queredes o rescate da Grecia, tendes que eliminar as provincias e vamos a crear, pois, como se ve aí, de 1000 concellos para 9 millóns de persoas, é un territorio equivalente a Andalucía, máis ou menos, a 325, é dicir, tantos como Galicia, as provincias eliminadas. En caso de Irlanda, que tiñan ainda a administración local herdado do Imperio Británico, agora só teñen 31 para 4 millóns de persoas. E pois o caso incluso Francia, que é, por exemplo, o campeón do mundo en municipios, onde prácticamente é como se aquí en Galicia cada parroquia fora un concello, basicamente. Están tamén nunha fase de unificación de concellos, aínda que, como veremos despois, dunha forma un pouquinho máis intelixente da que a veces se propón no debate político español, e que, pola proximidade do modelo español ao modelo francés, sería interesante comparar. Tamén mencionaría o caso danés, porque no danés había condados, provincias e concellos, eliminaron os condados, crearon as rexións, que basicamente son como áreas sanitarias, e reduciron o número de concellos. Tamén foi unha reforma bastante brutal, digamos, e non necesariamente mellorou a calidade dos servicios ou, certamente, a identificación do cidadán coa súa administración local. Pero, bueno, sempre, sobre todo no Reino Unido, que os concellos son grandes, sempre quedan asombrados cando veñen o mapa municipal de Francia. Como poden ver, basicamente, cada parroquia é o seu concello, basicamente. É dicir, as zonas que están máis en blanco, como as landas no suroeste, é porque é deserto, hai piñeiros. É dicir, por iso hai tan poucos concellos. Pero según ve Bretaña ou o norte de Francia, pois xa ve cada vila, cada parroquia, cada aldea é o seu concello. Entón, en comparación, o modelo español, pois hai moitos concellos, sobre todo no interior de España, pero non é un modelo tan demencial. E o curioso é que, a pesar de Francia ter un sistema moito máis concellos, estálos progresivamente reducindo, está afrontando o reto demográfico, o reto da reforma municipal e o rol das entidades superiores e intermedias dunha forma un poquinho máis inteligente, estimo eu, que no caso español. Porque, pois, se vamos ao caso extremo, que é do que eu traballo, que é o caso de Escocia. Escocia, como digo, ten a súa propia xurisdicción municipal, parecese, pero ten pouco que ver xurídicamente coa de Inglaterra, Gales e Irlanda do Norte. É unha cousa que foi unha condición para a integración de Escocia no Reino Unido. O artículo 22 da Acta da Unión decía que Escocia sempre manterá a súa administración local. E por iso hai unha convención de autoridades locais escocesas, que é o meu empregador,
que, por certo, é unha entidade que ten 600 anos de existencia, con solo un cambio de constitucional no ano 73. Pero, como ve, aquí hai, para 5 millóns de persoas, é unha área parecida a Extremadura, 32 concellos. E iso, na práctica, supón que a punta de arriba, que é as terras altas, todo iso, que é tan grande como Galicia, esta zona amarelo aquí, todo isto é un concello. Aquí vive 1/4 millón de persoas e non teñen concellos. Eu coñezo persoalmente a xente que vive, que son concelleiros da zona da punta de arriba de Turso, e teñen que ir 4 horas en coche hasta Inverness, que é a, digamos, a capital, para ir aos plenos. Non hai descentralización Hubo un intento de subdelegar, de concentrar certos servicios, pero, bueno, quedouse en nada. Digamos que eu sempre lles digo, ustedes, ainda outro día votaron na sexta aquí, o modelo das terras altas contra a despoboación. Certamente é un tema que eu investigo moito, non vou dicir que non é un modelo que haxa que ver, sobre todo pola profesionalización do apoio á loita contra o despoboamento. Entón, iso está moi ben e hai que velo. Pero eu sempre lles digo, e teño publicado con certa polémica en Escocia, que, bueno, moi ben, pero case o que habría que facer é recuperar os antigos concellos, porque aquí nesta zona amarela había 5 concellos. O que é curioso, hoxe en día, aquí nesta zona amarela, no Concello das Highlands, hai 4 circunscripcións para o Parlamento británico e outras 4 para o Parlamento escocés. É dicir, que teñen comunidades que teñen capacidade de elixir representantes a nivel autonómico e a nivel central, e despois non teñen a súa propia autonomía local. É dicir, para nós, no noso contexto, na nosa cultura, parece-nos totalmente unha aberración. Por iso que a veces isto de ver os modelos tamén hai que contrastalos, non? Porque a veces, por suposto, cal é o resultado? Neste concello vota o 33% da poboación nas eleccións, porque obviamente non te sientes identificado. Noutras zonas do interior de Escocia, pois, bueno, son entidades creadas totalmente a función. Isto crearon un grupo de xeógrafos e economistas no Ministerio de Desenrolo Territorial que existía no ano 73 en función de áreas funcionais. Un pouco o mapa aquel de liñas vermellas de Galicia que decía antes. E todo o que había por abaixo eliminouse. Iso, obviamente, no punto de vista da perspectiva da provisión de servicios pode ser interesante, pero a merma da calidade democrática, no meu modesto entender, é tamén moi significativa e antes de dar saltos así, habría que pensarlo moi ben, personalmente. Sobre todo polo que decía antes do risco de fomentar certas actitudes políticas pouco democráticas. Por poñer a comparación, obviamente, Escocia hoxe en día ten o ratio por habitante, por concello por habitante, é dicir, a media, é unha media bruta, basicamente, máis grande da OCDE. É dicir, creo que hai Estados Unidos, en algúnas partes de Estados Unidos pode ser superior, pero realmente é é dicir, comparado co caso español, son 5.000 persoas, é enorme. Pero digamos que tamén no resto de Europa, sin chegar a eses extremos, tamén son unhas cifras de 15.000, 20.000 persoas por concello de media. Isto é, incluso Portugal, que houve unha reforma sustantiva hai uns cantos anos, ten unha media bastante europea. Isto que, obviamente, temos economistas, dirá, isto é unha birria, isto é unha media bruta total. Bueno, eu podo dicir que estas tablas están en informes da OCDE, están en informes da ONU, están en informes da Unión Europea. É dicir, que estes argumentos son tan burdos, úsase moitas veces como recomendacións aos países para que reformen a súa administración polo déficit ou por o que se chama reformas estruturais, que é, por certo, unha cousa que a Unión Europea quere instaurar neste período legislativo. Entón, nese contexto, os nosos concellos son máis pequenos. Os galegos, como se ve na tabla de abaixo, non son dos peores. Lugo tampouco é tan grave, é dicir, digamos que aí hai problemas en sitios como Castela e León, onde é grande, son poucos, teñen poucos recursos e teñen concellos que aí certamente habría que botarlles man de alguna forma, porque, claro, xa chega a un nivel de concello de 50 persoas. Iso non é unha situación que non temos en Galicia. Iso creo que tamén a veces, cando vemos o debate español, comparamos facilmente Castela e León con Galicia e eu creo que non procede. Son realidades xeográficas e humanas diferentes e non se pode comparar, creo eu. Depois o tema de xestión municipal, como decía antes, o caso español, este é un
amplísimo estudo que se fixo hai uns cuantos anos, ou tantos anos xa, dos diferentes roles entre a relación entre a administración, digamos, o secretariado da Diputación, o secretariado do Concello e o alcalde e o presidente da Diputación. Digamos que o modelo español e o modelo do sur de Europa é un modelo no que a administración, sobre todo o secretario, é dicir, a xente que está, o secretario interventor que está no nivel superior, teñen unha función fundamentalmente de asegurar a legalidade e regularidade das decisións políticas. Esa é a función máis formalista, depois na práctica, obviamente, se un é secretario dun concello pequeno, pois igual acaba facendo todo. Pero, bueno, digamos que o rol está moi orientado cara a iso, e por iso España puntúa nesta clasificación como na parte superior na medida en que a administración ten que executar e tamén asegurarse da legalidade e regularidade das decisións políticas. Digamos que, se vamos á escala totalmente abaixo, que é Dinamarca, o rol da administración, por suposto, tamén é ese, pero tamén ten un elemento dinamizador, que se chama nova xestión pública, que aquí non se exixe tanto, basicamente, por decirlo dunha forma sinxela. E iso ten problemas, porque eu vexo perfectamente que eu traballo, a miña sorte de traballar todos os días con exactamente os meus compañeros de boa parte dos outros países europeos, e ves moitas veces interaccións. No sistema do norte de Europa de xestión pública, exíxese ao funcionario, ao técnico, unha capacidade de empresario de políticas públicas, de innovación, que no caso do sur de Europa é moito máis xerárquico, non eu fago o que me din. Obviamente estou exagerando, pero iso supón un problema, porque se a cultura administrativa é tan formalista, a hora de facer reformas estruturais, de reformas da planta local, da planta provincial, supón un problema, porque non é unha cousa onde a administración este habituada a iso. No caso do norte de Europa, eu xa levo nos 20 anos que levo traballando para o Servicio Público Británico, 3 ou 4 reformas de calado. E tens que adaptarte. Exíxese que te adaptes. Exíxese que aportes ideas. No caso do sur de Europa é moito máis reactivo. E iso, claro, supón unha merma a hora das administracións públicas de adaptarse aos cambios que citaba antes. Hai, por suposto, casos, e xa vou avanzando, hai casos, por suposto, de innovación en todos os territorios. Non vou entrar en todos os detalles. O que me gustaría decir é que no caso español, comparado con outros casos europeos, existen esforzos de incrementar a participación cidadán, de avaliación de rendemento, de comparación entre concellos, pero dunha forma moitísimo máis voluntaria, moitísimo máis irregular, que no caso do norte de Europa e incluso Portugal, no que existe, por exemplo, sistemas integrados de rendemento, é dicir, no que é fácil saber cales son é dicir, se un concello está facendo ben, se unha diputación está avanzando nos indicadores, porque aparte están estandarizados a nivel do país, sobre todo o caso escandinavo, tamén no caso británico. Tamén son sistemas no norte de Europa onde hai unha maior inspección regular, non só das contas, que é o que se faría aquí, senón tamén da calidade do goberno, da calidade das decisións tomadas. Entonces, as entidades locales e provinciais teñen unha presión adicional de demostrar a súa capacidade de xerar os seus recursos. E o problema desto é que se ben o principio de autonomía local aquí supón unha garantía respecto a o que pode pasar no Reino Unido, que é dun día para outro cambiar completamente a planta local, xa pasou algunha vez, que nun período de breves meses, no ano 73, cambiouse a planta local de todo o Reino Unido. Iso aquí non podría ser, o cal é unha garantía, pero tamén é un problema, porque a veces hai reformas estruturais e que o sistema aquí non o permite. Digamos que, falando un pouco, volvendo ao discurso europeo, con este énfasis que está facendo agora das reformas estruturais, que incluso vai haber 20.000 millóns de euros para que os estados, se queren, reformen as súas administracións públicas, incluído as locais, por exemplo, usouse parte dese diñeiro xa en Grecia nos últimos 2 anos, digamos que as administracións provinciais e locais teñen o reto de ou avanzan nesa dirección nos términos que les definan, ou igual os definen desde o centro. De feito, no norte de Europa usáronse todo este tipo de marcos de rendemento, de xestión pública, para meter en vereda as autoridades provinciais ou condados e locais. E digamos que é unha cousa que, modestamente, creo que acabará chegando aquí,
e a cuestión é se os concellos, sobre todo as provincias, van avanzar e definir esos términos da discusión ou van simplemente esperar que o Ministerio de Administracións Públicas defina os términos desde Madrid coa excusa de que o piden desde Bruselas. Ten un caso un pouco significativo, pero isto é un estudo pagado pola Unión Europea, o Índice de Calidade de Goberno Regional, no que se di que en Galicia ten habido nos última década un descenso da calidade do goberno. Isto basicamente está basado nas percepcións, pero, bueno, igual algo hai aí, haberá algo que ver. Por suposto, estes son casos extremos, hai casos intermedios que non están destacados aquí. Pero, bueno, se a Unión Europea está pagando estudos bastante amplios de calidade do goberno, é porque se está dando conta de que moitas decisións tomadas a nivel europeo e incluso acordadas polos gobernos, despois non se aplican na realidade. Entón, estáse interesando moitísimo máis do que pasa a nivel provincial, autonómico, provincial e local. E non teño claro que necesariamente sea en beneficio das autoridades locais e provinciais tal como se están constituídas, senón casi como un argumento para a súa reforma. Moitas veces o que falta no caso español son datos. O caso en Escocia, os límites en negro son os concellos e as subdivisións non existen, isto non son localidades, isto son zonas censais, por poñelo simplemente. Pero no caso do Reino Unido temos datos de calidade de vida, de esperanza de vida, de empleo a nivel de rúa. Eses datos son os que se usan para a formulación de políticas públicas. Eu, personalmente, temos aquí expertos que o poden confirmalo ou contradecirme, non creo que haxa nada en España con ese nivel de detalle. E creo que é necesario a hora de facer políticas públicas. Eu, personalmente, o caso que vexo máis semellante a ese modelo que acabo de decidir do Reino Unido é o caso que fixo el país usando fontes públicas, combinándoas, para identificar, por exemplo, escollín o caso de Cospeito, cantas servizos básicos existen no termo municipal. Personalmente, eu non sei, igual o INE ten alguna cousa, que haxa unha base de datos pública tan amplia como a que se elaboraron esta empresa privada, que ao fin e ao cabo o país é unha empresa privada. E iso é un reto, porque moitas veces falamos de tamaño de concellos, todo este reto demográfico, pero realmente faltanos moito esa granularidade que é necesaria. Eu, personalmente, creo que as provincias, en moitos casos, poderían axudar a facer un mapeo moito máis granulado de necesidades e recursos dos que hoxe en día utilizan, dos que hoxe en día teñen a disposición. Volvendo ao caso galego, non? É dicir, como ven, hai toda unha variedade de modelos. Non vou dicir que este sea o modelo ideal do futuro de Galicia, pero simplemente é unha chamada para que se reconsidere a forma de definir políticas públicas, moito menos basadas en límites administrativos formais e máis nunha noción máis sofisticada de onde realmente vive a xente e cales son as súas condicións de vida. Neste caso, por exemplo, en Galicia temos xa novas xeografías, algunhas oficiais, como pode ser as áreas sanitarias, que é algo moi importante. É curioso que moitas das áreas sanitarias, en algún caso, supera o nivel provincial. Non no caso do Lugo, pero si no caso de Santiago con Pontevedra. Temos tamén este outro mapa da Deputación de Ourense, dai 10 anos, é dicir, que agora os den peores, toda unha zona do interior de Galicia que ten graves problemas demográficos que na escala estatal non aparecen, como se enseñaba antes, pero se vamos á granularidade, sí que aparecen na escala provincial e local. E isto, como digo, é un estudo feito pola propia Deputación. É dicir, que aí é un rol das Deputacións para a identificación dos problemas que igual a escala autonómica é demasiado grande e a escala estatal moito máis grande, igual a escala municipal en moitos casos demasiado pequena. É un rol que igual habría que potenciar no caso das Deputacións. Pero non só eso. O caso do territorio, isto é unha cousa que temos en Galicia específica, é a cantidad de montes que hai, e que todo galego é propietario dun monte, ben porque é propietario dun monte, ben porque, como no meu caso, pertence a unha parroquia que ten montes comunais. Iso é unha riqueza para Galicia, pero nun contexto de despoboación é un grave risco. Risco de incendios, risco de perda de oportunidades económicas,
desertización e todo isto. Entonces, en moitos países isto xestionaría a autonomía. Noutros países xestionaría o condado. A cuestión é cal sería o nivel de escala, pero certamente os concellos non poderían afrontar as enormes tarefas de inversión e mantemento e xestión dos montes como de todo ese ben público que existen hoxe en día. Sobre todo no caso dos montes comunais. Sería un rol para a Deputación? Pois é unha cousa que lanzo aí. Sobre todo porque, ainda que nós parece que estamos un pouco alonxados do mundo, o mundo interesa a nós. Isto foi, viñeu de vacacións, e viña no New York Times, vindo para Galicia de vacacións no verán pasado, e había no suplemento un especial sobre mercar propiedades en Galicia. É dicir, que o abandono do territorio ten as súas consecuencias tamén de que, ao mellor, se abandonamos o territorio e non temos un nivel de xestión máis profesionalizado do territorio, igual acabamos vendendo o medio país a, neste caso, xente que quere ter unha bonita casa rural restaurada, pero viu tamén especuladores inmobiliarios. No caso de Escocia, toda aquela zona amarela que enseñaba as Highlands, a maior parte da propiedade son grandes fondos de inversión. Fondos petrolíferos saudíes e tal. É dicir, a xente non é propietaria do territorio. Nese caso foi por unha cuestión de reforma feudal e reforma territorial, pero digamos que temos aquí un problema de territorio na que igual as deputacións teñen algo maior que decir do que están dicindo ou do que lles deixen decir neste momento. Por sacar exemplos, en caso Navarra, que é o mapa este, hai toda unha serie de patrimonio que non pertenece a ningún concello, que son as Bárdenas Reais. Poderían, ao mellor, boas partes da zona despoblada da provincia de Lugo estar xestionada directamente pola Deputación en vez de polos concellos? Todo o que é o término municipal fora da zona urbana? Pois igual as economías de escala son as axeitadas. E mellor un concello non ten nin os recursos nin a capacidade. Depois xa o caso extremo sería no caso de Canadá ou Estados Unidos, este é o mapa de Nevada, zona vermella é Las Vegas, e digamos que o condado alrededor de Las Vegas non hai concellos, só hai concellos en certas zonas, e o resto xestionos o condado, que se viña sendo a provincia. Digamos que é un caso extremo, pero digamos que hai modelos varios. Este modelo francés que teña que haber todo o territorio organizado de unha forma uniforme, pois é unha cousa, creemos, de pasada. O caso en España na provincia en Castela e León, estáse intentando xa ver zonas funcionais. Zonas onde coordinar servicios, provisión de servicios básicos, o mapa, a unidade básica sendo da provincia, pero depois, neste é o caso de Soria, que eu teño bastante colaborado coa Deputación de Soria, organiza o territorio en función de acceso a servicios básicos. É dicir, que son 15 kilómetros, ten que haber unha serie de servicios mínimos de normalmente unha ambulancia, unha gardería. Isto, obviamente, xa existe en outras partes de España, tamén aquí, pero digamos que é unha forma sistemática. Isto non está exento de polémica, de feito, só que a prensa regional castelana leonesa, na que se teme que a creación destas entidades o que supoñe é a eliminación de farmacia, de subvencións a farmacias, a escolas infantís, pero certamente a necesidade obriga a virtude. É mellor que o faga a propia autonomía ou a provincia que xa viña imposto desde fora. Un caso que eu sempre me pareceu increíble é que en Galicia, que ten 3.000... Que pasou aquí? Isto é que me están dicindo que me digo marchar. Moi ben. Isto é alguén que non quere que fale das parroquias. Bueno. Non sei se hai alguén que a ver. Non vou tocar. Simplemente, moi rapidamente, decir que me parece increíble que en Galicia que hai 3.000 parroquias, onde a entidade infralocal é enorme, non haxa apenas entidades de nivel inframunicipal. Certamente, en boa parte de Galicia, hoxe en día xa, pola despoboación, xa sería pouco relevante crear entidades inferiores ao municipio. Pero, bueno, hai outras partes de Galicia, como na costa, na que, personalmente, eu creo que axudaría a xestión dos recursos e a participación cidadá que se crearan máis entidades inframunicipais. O caso de Portugal, hai 3.000 freguesías e 300 concellos. No caso de Lisboa, por exemplo, boa parte dos servicios de proximidade xestioneos a freguesía, a parroquia. Dada a similaridade entre Galicia e Portugal, non sei por que aquí non se pode facer o mesmo. É curioso que sea León ou Soria
ou Burgos, onde haxa máis parroquias, entidades inferiores ao municipio con unha certa autonomía, que no caso de Galicia, que, por certo, non é só un asunto portugués. En Italia existe tamén esa mesma administración inframunicipal e en algunhas partes do leste de Europa. Sigo sin entender porque aquí non pode ser así. O que é curioso é que igual o que podamos evolucionar é unha situación na que a provincia sea a entidade municipal de referencia, local de referencia, e, ao mellor, en moitas partes de España, os concellos teñen un rol competencial parecido ao que teñen as freguesías en Portugal. É unha cousa que resulta difícil de creer hoxe en día, pero se imponen reformas estruturais desde Bruselas, por exemplo, se existen reformas estruturais desde Bruselas, igual é un modelo no que nos estamos achegando en breve. Por lo tanto, é algo que eu creo que o mundo municipal, o mundo provincial debería anticiparse antes de que lleve a reforma imposta. No caso de Portugal é interesante porque non había basicamente concellos, e acabaron facendo as asociacións obrigatorias de concellos para coordinar servicios, porque digamos que Portugal ten leccións que dar en termos de involucración do nivel inframunicipal, pero digamos que ao final acabaron copiando indirectamente o modelo español pola creación de entidades superiores ao municipio, como é o caso das cámaras intermunicipais portuguesas. É dicir, que digamos que o modelo da provincia non é tan obsoleto como parece. Aínda así, o mundo cambia. Isto non afecta tanto a Lugo, pero afecta a outras provincias de España, onde non só se pon xa en cuestión o que é a propia noción de provincia, sino a propia noción de autonomía. É dicir, onde chega Madrid? No ano 81 era basicamente a provincia de Madrid con extensión. Hoxe en día, este é un mapa de hai 20 anos, é dicir, a zona de influencia de Madrid é enorme. Se vamos hoxe en día é moito maior. Entón, non é só os concellos teñen que reformarse, as provincias teñen que reformarse, senón tamén pensar a forma na que a xente vive hoxe en día. Hai estudos, por exemplo, da Universidade de Santiago que sinalan os grandes problemas de prestación de servicios que hai na fronteira entre Lugo e Asturias e Castela e León, ou Ourense e Castela e León, ou outras partes de España, porque é un sistema excesivamente ríxido. Igual hai que pensar o territorio dun xeito un pouco máis creativo co xerárquico xurídico ao que estamos acostumados. Acabando xa, que realmente era a proposta inicial, unha breve comparativa o que está pasando no resto de Europa. En Italia xa se abriron 10 provincias, e en algúns casos creáronse cidades metropolitanas. En algúns casos, como en Sicilia, desapareceron as provincias e crearon como en Portugal entidades, consorcios municipais obrigatorios. Entón, digamos que Italia, que é outro gran referente do modelo francés, está cambiando dunha forma un pouco caótica, pero o que indica que se as provincias non reaccionan, igual a reforma che poñen. No caso de Francia, houve nos últimos anos pois un pouco de todo. Francia uniron varias rexións, pero dentro dos departamentos crearon metrópolis, que teñen as mesmas competencias, simplificando, que ten o resto do departamento. Entón, separaron que é a cidade central do resto do territorio, un modelo que tamén, por certo, existe en Inglaterra. No caso de Alemanha, potenciaron tamén certas áreas metropolitanas. Aí é interesante porque, como pasou aquí en Cataluña, quixeron crear, había a intención de, en algúns sitios incluso, crear entidades intermedias entre o distrito e a autonomía, o land, pero en moitos casos a autonomía fixo imposible para eliminar ese nivel intermedio. Digamos que nos territorios onde hai unha autonomía, a existencia da provincia é máis problemática. No caso de Cataluña, por exemplo, no caso de Escocia había condados, había rexións, entidades intermedias, e elimináronas. E sempre esta historia de volver a recuperarlas, pero realmente hai unha gran oposición desde o punto de vista o goberno autonómico, que non quere un poder intermedio político que supoña un contrapeso cara a sí mismo. E para rematar, igual foi un pouco pesimista, pero bueno, hai un pouco de todo. Digamos que o panorama europeo é un pouco de todo. Hoxe en día, Suecia, as provincias deronlle moitísimas competencias que antes eran nacionais e incluso municipais, porque se deron conta que é a escala adecuada para xestionar servicios públicos no territorio. No caso de Noruega, non había rexións, había entidades locais moi pequenas, e eran demasiado pequenas para prover servicios. Entón, o goberno dixo, pois vamos crear entidades intermedias que
van ter parte das competencias estatais de educación ou sanidade e parte das que eran dos concellos. Cal é o problema? Que como non era un organismo político, ao final non acabou sendo de ninguén. Como dicimos en Galicia, o que é de todos non é de ninguén. E realmente estáse pensando incluso en eliminalo. Noutros países, quixos eliminar moitos concellos e foi, como caso de Finlandia, o Tribunal Constitucional o que se opuxo. En Dinamarca cambiou o goberno, tamén quixeron eliminar as rexións, depois que volveu a cambiar o goberno e xa as mantiveron. Digamos que é un modelo inestable. No caso do Reino Unido, pois tamén a propia dinámica do Brexit está levando a replantear cales son os niveis de escala. É un sistema no que se chegou a eliminar niveis intermedios e agora precisamente estamos falando de cidade-rexión, porque se dá conta que o nivel municipal en sí mesmo non é suficientemente relevante a hora de facer políticas públicas. E a veces, cando, por exemplo, no caso de Países Baixos, che dan competencias aos concellos a detrimento das provincias, depois resulta que che dan as competencias, pero non che dan os recursos. Por tanto, acabamos ao cambio do tempo creando entidades supramunicipais. Entón, digamos que a existencia do nivel intermedio é contingente e moitas veces acaba sendo víctima de circunstancias políticas que moitas veces alonxadas da racionalidade. Por iso, para acabar co principio, eu creo que é interesante ver outros modelos dos que eu creo que se poden aprender moitas cousas, pero tamén que tampouco nos vendan moitas veces castelos no aire, porque moitas veces, se vamos ao detalle, estas grandes reformas que aparecen nos informes internacionais pois poden ser positivas para uns aspectos, pero non necesariamente para outros, sobre todo o nivel de participación cidadán na vida local. E aí o deixo. Moitísimas gracias. Bueno, acaba de, non sei se eu concluyo ben, pero acaba de falar, digamos, da administración local, dos dous niveles de goberno local, no que converxen dous aspectos. O aspecto funcional, verdad? Que ten pouco que ver exactamente coa planta territorial, porque depende das funcións, a sanitaria, educativa, servicios sociais, urbanismo, ordenación do territorio, todo eso non ten moito que ver, verdad, coa planta municipal. E logo, un aspecto de participación ciudadana, verdad, naquilo que se considera de interés territorial inmediato, non? E isto ten que ver, bueno, pois, coa planta, pero tamén cos sistemas electorais. Non? Eu quixera que, se é posible, que nos dixera nos niveles de goberno intermedios, en xeral nestos países, o nivel, digamos, provincial, etc., cales son os sistemas de elección e de gobernanza desto, non? Porque, por exemplo, aquí, este segundo nivel, realmente, a pesar de que constitucionalmente a provincia é a agrupación, verdad, forzosa, digamos, de municipios, sin embargo, a súa traducción a nivel da gobernanza provincial non se fai exactamente desde o punto de vista da participación ciudadana, sino que aí influyen moito máis aquí os partidos judiciales, pero detrás de todo eso os partidos políticos, non? Sí, ante todo, desculparmos os outros ponentes que me den conta que falei un poquinho demais. Pero estarei breve nese caso. No norte de Europa, as entidades intermedias son elixidas directamente en eleccións. No caso de Dinamarca, no caso de Suecia, no caso tamén de Alemanha, e no caso de Inglaterra, onde ainda existen os condados, nos sitios onde ainda existen os condados. Digamos que
a politización, digamos, que afecta en todo, realmente non hai realmente grandes diferencias. A partidización da política ocorre en todos os niveis. Há casos un pouco excepcionais, como pode ser, no caso de partes do Reino Unido, como pode ser o norte de Gales ou o norte de Escocia, onde os concelleiros son independentes. Pero iso é unha cuestión de elección, de cultura política local, por cuestións históricas, que o leva. Pero realmente as entidades máis potentes, digamos, intermedias de Europa, son elegidas directamente. Pero sí, que tamén se observa a mesma dinámica. Cal é a diferencia? Que os sistemas do norte de Europa tenden ao consenso. Ten tantos partidos como os españois hoxe en día, pero saben negociar entre eles. E moitas veces están en oposición ao nivel provincial e no goberno a nivel estatal e ao revés. Entón, iso leva ao nivel de partenariado e asociación entre os niveis de goberno moito máis sano que aquí, que é moito máis mayoritario. Ou estás no goberno nun sitio e na oposición noutro. Neses sistemas multinivel, realmente necesitas se os partidos uns os outros. Así é que podes ter comunistas, verdes e xente do Partido Agrario finlandés no goberno central e ao mellor tamén no goberno local, no goberno do condado. E iso está ben dito, porque esa é a gran variable. Falamos de estruturas, pero tamén falamos de sistemas políticos. Sistemas políticos que levan ao consenso porque son multipartidarios e obrigan a que a xente se poña de acordo, permiten, digamos, unha calidade democrática de relacións entre niveis moito máis sana, como neste caso, que é moito máis oposicional, e que tamén leva tensións territoriais, como é sabido. Gracias. Bos días. Bueno, a nada, felicitarte porque me pareceu que nos puxexe unha visión global de como está a situación no que nos mirar. Quixera, fai o fin pasado, na Esperanza Cegana, pois falase un pouco do tema da existencia das diputacións. Por parte de algún alcalde, pois decíase algo así como que moitos concellos non podrían existir sin a existencia, a redundancia das diputacións, non? A mí dá a sensación de que isto é unha afirmación que dita tantas veces, pois pode terminar parecendo unha realidade, non? Unha verdade. Como podría decir muchas veces que a diputación non vale para nada. A mí, o que sí que me gustaría é si ao longo de Europa, dos países que estamos aliados, se hai algún que tipo de servicios presta ás diputacións o organismo que se asemelle os concellos, o organismo a que se asemelle, que non poida ser prestados nas mesmas condicións por outras administracións. Porque eu penso que o sentido das autonomías ten moitas razóns, podemos discutirlas, pero desde logo hai moitas cuestións que xustifican o seu sistema. En a causa moito, pero, sin embargo, no ámbito provincial, eu entendo que a Diputación non presta ningún servicio que non pudera prestar ningún outro. De feito, decíase algo así como, salió en concreto o alcalde de Allariz, un compañero de Allariz, dicindo que as diputacións como as de Lugo, Ourense e Pontevedra estaban moi ben porque había un plan único, pero as de Ourense non porque ali non había plan único. Claro, se para fazer un plan único fai falta que haxa unha diputación, a verdade que eu acho que non lle vexo moito sentido. Unha particularidade, o plan único aquí naceu cando non houve maiorías absolutas, pero nada, eso legalmente non está regulado, o cual nada impide que no momento que non haxa maiorías absolutas, como que non me digan un plan único ni leches, e por parte de dinero como me dé a gana. Moitas gracias. Como decía antes, non é tanto o tamaño, senón a calidade dos servicios. Os concellos noruegueses son máis pequenos que os galegos, pero prestan mellores servicios, e prestan máis servicios. Entonces, non é unha cuestión de simplemente tamaño, iso é unha lógica que se quere vender, pero non é o caso.
Depois tamén é como funciona as decisións políticas. É dicir, sistemas inclusivos nos que hasta a oposición ten unha certa voz na decisión do Concello e da provincia, pois as decisións son mellores e permítese tomar decisións dunha forma máis eficaz. É dicir, que non creo que haxa unha fórmula... É dicir, hai, por exemplo, no caso Norte de Europa, o Estado de Benestar xestiona os concellos e as provincias. Como decía, as provincias teñen a facenda provincial propia e imposto da renta provincial. E son a veces non máis grandes que a Lugo, que a provincia de Lugo. Entón é que depende. A cuestión é topar un sistema no que tanto a variable de previsión de servicios como a variable de representación política sexa axeitada ao que demanda a poboación dese país. Que, por certo, non te poría, personalmente, eu non entendo por que non ten que haber provincias en todo o Estado español. Hai provincias que teñen todo o seu sentido e outras non. A provincia de Soria claramente ten o seu sentido. Eu creo que a provincia de Ourense, teño moi gusto que estaba aí da Diputación, ten o seu sentido. A provincia de Lugo tamén. Pero igual outras partes de España non necesitan diputacións. É dicir, este sistema uniforme herdado de Francia, hasta en Francia están variando o sistema, eu creo que hai que facer sistema que sea coherente, pero que responda tanto a necesidade do servicio como a necesidade da representación política. Fórmulas hai miles. É cuestión de topar unha na que sexa un consenso suficiente. Non sei, é unha forma de decir non hai resposta fácil, pero bueno, espero que se entenda. Gracias.